Até os últimos séculos da Idade Media, as unións entre homes estaban aceptadas na Europa. Para entendelo mellor, partimos da época romana. Eu creo que nos está remitindo a unha expresión que realmente é un eufemismo, probablemente, e se facemos un pouco esa interpretación, ese xiro hermenéutico, pois eu creo que estamos falando probablemente de dos amantes. E que chamarías a atención sobre esa unión entre Pedro e Muño? Que non é unha unión patrimonial a secas, que non é unha unión amistosa, é unha unión que indica que hai algo máis que amizade e que propiedade. A utilización da acusación de ser un home sodomita ven derivada de que el realizou un matrimonio de interese político. Hola Marta, como estás? Podemos vernos hoxe na Catedral de Tui? As dúas caras como dándose un bico, casi rozan o nariz, non? E o que vemos aí podería ser a primeira representación, ou polo menos a que conservemos máis antiga, da homosexualidade no reino galego. Mas aquí o proxecto Mourente sí que respeita o que din os cancioneiros. Escoitémolo. Irei ao mar, ver o meu amor.